O adro da igrexa de San Xoán de Sabardes en Outes acollía a pasada tarde a homenaxe a Manuel Otero, único español falecido no desembarco de Normandía. Con este emotivo acto, a Asociación de Royal Green Jacket quixo lembrar a figura deste outense que emigrou moi novo a Estados Unidos, onde acabou alistándose no exército. O presidente da Deputación da Coruña participou na homenaxe a este soldado, cuxa historia foi recuperada grazas ao historiador Antonio Sende. Hai 80 anos, pois máis de 150.000 soldados de distintas nacionalidades e un galego, o único español e galego que morreu na playa de Omaha, na operación Overlord de desembarco en Francia para liberar Europa do xugo nazi. Unha situación que lle leva a pensar que pasaría se en vez de estar Franklin Delano Roosevelt tomando a decisión de liberar Europa, tuviera que tomar esa decisión Donald Trump. Pois probablemente estaríamos todavía baixo o xugo nazi. Ademais, o alcalde Manolo González e o presidente da Asociación de Royal Green Jacket, Manuel Arenas, sumáronse a este recoñecemento numerosos familiares e veciños que quixeron así render homenaxe a este heroe, ata hai pouco anónimo, que perdeu a vida con tan só 28 anos por defender a democracia en favor dunha Europa libre e en paz. É tan importante hoxe este día, este homenaxe, donde un galego deu a vida por esos valores e donde hoxe Galicia disfruta precisamente desos valores nese espazo de seguridade e liberdade que se chama Unión Europea. Creo que cobra moitísimo valor vir a facer este homenaxe a un home e a todos aqueles que diron, como digo, a súa vida para que pudiéramos disfrutar da mellor etapa de tranquilidade, xustiza e paz que leva a disfrutar do mundo. O acto culminou cunha ofrenda floral ante a sepultura onde descansan os restos de Manuel Otero.